A miña chegada foi moi fodida. Te pres a ti mismo cando chegas. Porque tes que pasar desapercibido. E todo mundo te mira pola rúa. Porque tes fenotipos distintos, tes o cor de pel distinto, andas pola rúa distinto, ocupas un espazo que non te corresponde. Eu chamome Irán Arancha, teño 23 anos, vivo en Santiago de Compostela e son originaria de México. Migrar non é unha decisión. Migrar é unha obrigación, o que pasa é que non te das conta hasta que pasa tempo. No meu caso estaba o narcotráfico nun auxe moi forte no sitio no que vivía. Eu tomo 10 pastillas ao día. O sea, chegar aquí significou un boom de saúde mental. Eu non estou ben, e non estou ben porque teña unha enfermidade mental determinada, non sei que, sino porque o proceso migratorio é tan fodido que te deixa taritas. Nunca estudei galego porque nunca coincidiu, pero fui adquirindolo basicamente porque senón non sentía que era parte de. É unha maneira de sobrevivir aquí. Se non falas galego aquí, te ven mal, porque cambiou moitísimo como me veían as persoas cando empecé a falar galego pola rúa. Tamén é un pouco por decisión política. Porque claro, veño de México e eu sempre estive a tope co exército zapatista. Para min ten moito que ver, claro, todo o que pasa é que as 300 linguas se os mataron os colonos. Bueno, pues aquí hai unha. Podo facer o esforzo de falar en galego. Non quero fetichizar a cultura galega, non quero que me fetichicen a min, entonces non fago o mismo co Galiza porque eu síntome galega, entonces teño que defender esas dúas culturas. Pero unha palabra que creo que é moi importante no galego é malo será. O sea, xa creo que nos peores momentos, cando estou máis fodida, o malo será te dá como unha especie de historial, te crea na mente o imaginario de guau, en Galiza estiveron moi fodidos e tiveron que crearse esta palabra para tratar de sair de iso. Estou tratando de conectar de novo co que era o meu país, as miñas verbas, as miñas maneras de expresión. Estive censurándome a mí misma moito tempo por non encaixar, e agora como xa me la suda, xa digo outra vez chale, non mames, en plan, xa me enojo e non digo me cago en todo, non, e digo non mames, o hijo de la chingada, o cosas así, en plan, ya me salen. E eso es un esforzo brutal. Creo que en Galiza existe como o racismo pudoroso, porque aínda non somos unha comunidade grande, non estamos en Madrid, non somos 100 persoas pola rúa. De feito, se me miran tanto, é porque somos poucas. Que eu diría? Pois que teñan memoria. Porque, por exemplo, eu estou aquí porque o meu bisavó tivo que vivir da Guerra Civil. E que isto é un pouco asqueroso, rollo. Non tens que ter un amigo homosexual para non ser homófobo, sabes? En plan, simplemente humanizarnos. Que a xente ten que entender que detrás de nós hai unha historia. E ninguén escolle, o sea, se eu pudera quedarme no meu país, me quedaba.